Tras esta primeira conferencia, como vedes, a temática que tratamos nesta edición das xornadas o sagrado e o profano, todos os aspectos que teñen que ver coa religiosidade, cos santuarios, coas deidades, co mundo dos rituais, das romaxes. Entón, nada mellor que esta segunda conferencia agora de Xosé Ramón Mariño Ferro, precisamente sobre a religión tradicional de Galicia. Xosé Ramón Mariño Ferro, nacido en Castrofeito, Pino, antropólogo e doutor en Filosofía e Letras, é profesor titular de Antropoloxía Cultural na Universidade de Santiago de Compostela, é un dos antropólogos máis coñecidos de Galicia, non só de Galicia, pero os que nos dedicamos a este campo hai que pasar necesariamente por os seus traballos, porque aparte son fructíferos, ten unha cantidad de publicacións que nos levaría a hora de debate citalas, hai máis de 40 traballos entre ensayos, os anos fama e a productividade tamén. Ensayos, tanto en galego como en castelán, literatura infantil, juvenil, colaboración en libros, en obras colectivas. Bueno, podemos citar 20.000 das obras, non? Lobos, lobas e lobisomes, introducción a antropoloxía cultural, o entroido dos placeres da carne, antropoloxía da alimentación, hai aquí sobre romerías, un libro do que falamos outro día en clase tamén, la medicina popular interpretada, que hai 2 volúmenes, 1 e 2, Satán, sus siervas, las brujas e la religión del mal, la brujería, o sea, podría falar de moitos dos aspectos que podemos tratar nestas xornadas, pero, bueno, decidiu falar dos aspectos da nosa religiosidade. Entón, como vimos a escoitado a él, damos paso e despois facemos o debate final. Bueno, pois moi boas tardes. Como efectivamente escribí unhas cuantas cousas, pois non as vou a repetir. Vou a decir algo novo que ao mellor non é moi acertado, pero vou a fixar máis ben en aspectos xerais. E voume a fixar tamén en herdanzas culturais, de onde veñen algúns dos comportamentos religiosos tradicionais galegos, en algúns elementos que eu considero que son moi importantes, non se poden tratar todos, pero que sí que son importantes na religiosidade popular. Bueno, para min a religión é a crenza en seres sobrenaturais, que poden ser deuses, espíritus que viven nun lugar sagrado, e son inmortais, a veces eternos, porque non sempre é igual. Por exemplo, os deuses gregos non eran eternos, e tamén o conxunto de relacións dos humanos con eses seres, e a veces tamén implica ideas morais, non sempre. En toda a religión, eu creo que este é un aspecto fundamental, hai a crenza en algún tipo de vida tras a morte, da que son modelo precisamente os deuses. Os humanos aspiramos a outra vida, e o modelo desa outra vida son precisamente os deuses. Despois falarei, se me dá tempo, se non me enrollo moito antes, un pouco da morte tamén. Toda a religión ten 2 mundos, o mundo sobrenatural, donde están os deuses ou espíritus, ou que sexa, que está normalmente a outro nivel, no ceo, máis alto. E neste mundo, no mundo dos ritos, temos unha copia, unha imitación dese espazo. Esa imitación é o espazo sagrado. A igrexa, o templo, o que sexa en cada cultura. É unha imitación do espacio sagrado por excelencia que é onde están os deuses. E tamén temos un tempo sagrado, que é unha copia imperfecta de todo, naturalmente, da eternidade dos deuses. Esa copia mediocre é o eterno retorno das festas do ciclo anual. E tamén, toda a religión, ou casi toda, non todas, como sabemos, teñen copias neste mundo para o ritual ou imaxes dos seres celestes. Serán as imaxes dos deuses, as imaxes dos santos, xa digo, non todas as religións, pero é bastante normal. O que é moi interesante é como son as imaxes en distintas culturas, en distintas religións. Nós pensamos en imaxe unha escultura,
En outras religións tamén hai escultura, por exemplo, os egipcios, pero tamén os animais poden ser imaxes dos deuses. Non hai adoración dos animais en Egipto, como normalmente se pensa. Hai adoración dos deuses e a imaxe que utilizamos deses deuses é un animal. Outras veces é un astro. Tampouco hai adoración en ninguna religión directamente do sol ou da lúa. O sol ou a lúa son imaxes de deuses. Iso está moi ben, moi claro na mitoloxía grega, pero non me enrollo por aí, senón xa non me daría tempo a ir a Galicia. O meu enfoque. A religión é parte da cultura, e temos que entendela dentro da cultura, relacionada con os outros aspectos da cultura. Por suposto, como aprendemos no primeiro curso de antropoloxía, temos que evitar o etnocentrismo. Caemos casi sempre para evitar o etnocentrismo. É moi difícil, porque para evitalo, para non xulgar con presuizos outra cultura, outro comportamento religioso, neste caso, fai falta saber que funcións cumple, que sentido ten, e claro, pois é moi difícil chegar a eso. Os antropólogos podemos chegar a saber algunhas cousas, pero tampouco todo de todas as culturas. O sea que tamén é fácil que podamos caer en etnocentrismo. Aquí é fácil unha manifestación de etnocentrismo é o que se suele chamar supersticións. Esa é unha superstición. Non existen as supersticións. Existen crenzas diferentes. Eu chamo superstición porque non é a crenza miña, é dos outros aos que considero inferiores. Pero non existe. Un exemplo coñecido. Podríamos poñer miles, pero bueno, un exemplo que seguro que coñece, sobre todo os máis maiores, como a mí. A unha moza que lleva o zapato non casa. Eso, que relación ten unha cousa coa outra? É unha superstición, porque non ten ningún sentido? Pois sí que ten. É unha superstición moralizante. Moza, o zapato representa na simboloxía tradicional, e iso hai exemplos nas romerías, nos contos populares, nas adiviñas, representa o sexo da muller. Barrer significa impurificar. A moraleja era, mociña, se queres chegar ao matrimonio, non perdas a virxindade como era o ideal antes. Está ben que agora se esqueza porque xa non compartimos ese ideal. Que funcións importantes cumple a religión? Non é a religión, non é como pensan os contrarios á religión, unha crenza falsa, produto da manipulación. Non, cumple unhas funcións, por eso, como calquer aspecto cultural, está aí presente. E o día que non teña ninguna función, desaparecerá. Si é que iso é posible. Primeira, é unha maneira de negar a morte. Outra, importante, ya dalle identidade aos que creen no mesmo. Por exemplo, é importantísimo en Grecia. En Grecia non había un Estado, había cidades-Estado que eran independentes. E había un sentido nacional. Por qué? Porque tiñan unha lingua única e tiñan unha religión única. Israel hoxe, está claro, a identidade de Israel hoxe é a súa religión, é o seu libro. Tamén a identidade local, porque despois, estou falando, vou a falar sobre todo en xeral, pero logo hai manifestacións locais que tamén lle dan identidade ás localidades, ás parroquias, ás aldeas incluso. A religión tamén reforza as normas sociais. Eu cada vez voto máis de menos non creer nos santos e creer en Cristiano Ronaldo. Creo que funcionaban moito mellor os santos, eran máis útiles. E que andí Cristiano Ronaldo, calquer outro, por lo menos ese ainda nos divita a veces, pero bueno. En outras sociedades é importante como reforzo político, non vou a recordar aquí, pero nas teocracias evidentemente. En todas as sociedades, incluso na nosa na actualidade, pero especialmente nas teocracias como Egipto ou os Incas. Recalco que é unha función importantísima e que estamos padecendo, que xa os que non somos tan crentes pois temos esa eiva, e é que non temos algo que nos mitigue o medo á morte. Está moi ben esta poesía de Rubén Darío. Os seres humanos
distinguimos dos animais en que temos cultura. A cultura é os comportamentos aprendidos. Somos conscientes, aprendemos cousas, pero tamén aprendemos que imos morrer. E iso angústianos. Gústame este poema de Rubén Darío do Fatal que fala de eso, que dichoso é a árbore que non é consciente de que ten que morrer, a pedra, o mesmo, e nós sufrimos, angustiámonos antamente. O que queira lelo con máis detalle busca Lo Fatal, Rubén Darío Lo Fatal, que é o título, e verá que precioso poema, ou que profundo poema. En Galicia, xa, vamos a Galicia. Interpretacións bastante comuns. É que o cristianismo procede de Israel na Biblia. É que o paganismo deu lugar á religión popular. Grecia, Roma, os celtas, como se fosen dous mundos separados. Non é certo ao meu modo de ver. Precisamente o cristianismo tradicional é unha mestura das dúas fontes de Israel e do paganismo greco-latino e demais, como vamos a ver. O cristianismo tradicional dou lugar á religión popular. A religión popular galega non é máis que o catolicismo tradicional. Non é outra cousa. Só que o catolicismo tradicional ten moitos elementos que veñen do paganismo greco-latino. Non podemos separar, isto é popular e entón é que ven dos paganos. Non, é que moitas cousas do cristianismo tradicional é que incluso hoxe son defendidos pola xerarquía católica, pois veñen de Israel, ou de Israel e outros do paganismo greco-latino. Eu, para xa veredes que me gusta moito as metáforas, os símbolos, para facer unha comparación. Como sabedes, moitas veces os templos, as primeiras iglesias cristiás fixéronse con pezas que viñan dos templos paganos, columnas, capiteis, pero con esas columnas e con esos capiteis fíxose outra cousa. Notase a herdanza e pódese descubrir este capitel é romano ou esta columna é grega, pero xa se fixo outra cousa. As iglesias cristiás non son exactamente igual que os templos romanos. As súas funcións eran totalmente diferentes. Esos son edificios moi diferentes. Bueno, temos un exemplo desto na preciosa iglesia que seguro que a maioría coñecedes, de Santa Comba de Bande, bonita donde a Saxa, perfecta nos seus volumes, e vemos aquí capiteis e columnas que son anteriores, evidentemente, a iglesia son reutilizados, pero a iglesia xa non é un templo romano. Vou a falar de orixes, de algúns costumes, pero temos que evitar as falsas orixes. Por eso está ben o labor que fan os historiadores rigurosos, antropólogos a veces esbardallamos un pouco, ou moito. Os historiadores son máis rigurosos, pero de todas maneiras, a mí, en canto a religión, gustame saber de onde veñen os costumes. Vamos a ver que algúns veñen da prehistoria. Temos costumes de hoxe que xa aparecen na prehistoria. De Egipto tamén varios, de Mesopotamia tamén, e desde logo de Israel e de Grecia e Roma. O que non é aceptable son as conxecturas, é dicir, o entroido, isto é pagano, así, porque me sale a mí. Non, e tens que demostrar que efectivamente no paganismo había unha festa que se parecera ao entroido, senón eso non vale. Normalmente, os etnógrafos antes facían así, e os antropólogos, por esa deficiencia nos estudios históricos rigurosos. Eu seguro que caeu tamén iso, peco gravemente. Por exemplo, miles de veces estará escrito que a Pedra da Serpe de Gondomín é un cruceiro que é a cristianización dunha pedra na que había culto á serpe. Mentira cochina.
aí non houve culto a serpe, porque en ningún lugar do mundo houve culto a serpe. En ninguna cultura. Hai serpes nos mitos, cumplen distintas funcións, pero o culto non existe en ninguna religión do mundo. E este cruceiro e esta pedra son como o máis antigo, como máis, dimos historia de arte, do século IV. É posiblemente posterior. Para que nos vamos a complicar a vida inventándonos rollos de culto a serpe cando a cruz con unha serpe témola en todas as representacións e esa serpe aparece na mitoloxía cristiana como a serpe do demo. Eso é o sentido normal se non buscamos cousas raras, non? Que é difícil, gústanos as cousas raras. E canto máis raras, máis éxito ten. Non vou explicar o entroido ou a miña interpretación do entroido, pero tamén vendo o paganismo. No paganismo non hai ninguna festa que se parece ao entroido. Hai moitas festas que se parecen ás romerías, ou que teñen certo parecido, e a outras. Pero o entroido como tal non hai ninguna. Esta é unha festa auténticamente católica medieval. Sería longo explicar, por lo menos explicar a miña interpretación. Creo que ten que ver coa idea da a loita cuaresmal da alma e o corpo como pon este grabado barroco, o corpo é a carne, é caro, e vedes porque está representado por un animal. O corpo humano está representado por un animal, é a parte animal e é a parte antroidesca, por iso tantos animais no entroido, tantas máscaras de animais. Pero bueno, eso sería para outra charla. A miña maneira de entender a religión popular e a cultura popular. A cultura popular galega é a cultura europea. Hai unha cultura igual ou moi semellante en toda Europa. Os galegos non somos nada especiais. Temos algunhas características, pero en xeral somos moi parecidos aos alemáns, aos franceses, aos italianos na cultura tradicional. Salvo en algúns aspectos religiosos que teñan que ver coa reforma. Aí sí, houve diferencias. A religión galega popular é a religión común a Europa tamén, salvo nos países protestantes. E esa religión popular que é a religión católica, ni máis ni menos. Esa religión católica, como todas as religións, adáptase aos tempos e ás circunstancias sociais. Por eso non é o mesmo a religión en todos os aspectos nunha aldea galega que nunha cidade actual, porque as circunstancias sociais son diferentes. Pero a religión que había nas aldeas era o catolicismo tradicional. Vamos alá. Vamos con algúns dos elementos que eu considero fundamentais na religión tradicional. Por iso vou a poñer imaxes que non son de Galicia, algo así, pero a maioría, que me gusta moito a arte medieval e demais, e que na arte medieval están recollidos moitos dos simbolismos populares, vou usar eso. Un dos elementos fundamentais da religión, de todas as religións, é o simbolismo. Posto que temos dous mundos separados, temos que representar o mundo religioso por medio de símbolos, porque non sabemos como é realmente o ceo, temos que expresalo por medio de símbolos. Non sabemos como son exactamente os deuses, temos que expresalo por medio de símbolos e o mesmo outras cousas que teñen que ver tamén, non necesariamente coa religión, pero na religión son fundamentais. Outra característica que é básica no catolicismo tradicional, por lo tanto, na religión popular, é o dualismo. Vamos a ver, o enfrentamento entre o ben e o mal explica a mitade dos costumes da religión popular. Outra idea é a idea de purificación. É importantísima a idea de purificación ritual na maioría das religións, pero resulta que nas que son a base da religión católica, que son Israel e o paganismo greco-latino, esta era central. Entón queda herdanza deso, en moitos aspectos. Eu só vou a falar
vou a coincidir no tema un pouco co ponente anterior, da festa de San Xoán. Xa me vai evitar decir moitos datos, vou a arriscarme a unha interpretación. E despois vou a falar un pouco da morte, se me dá tempo. Que é un símbolo? Un símbolo, a palabra símbolo, emprégase en lógica, en matemática, en semiótica, en teoloxía, en liturgia, en arte e en poesía. Pero non son exactamente o mesmo. O elemento común a todos esos contextos é de que algo representa a algo distinto. Pero os símbolos alxebraicos e lóxicos son signos convencionais. Están establecidos por acordo. En cambio, os religiosos, os artísticos e os literarios baséanse nunha relación metafórica ou metonímica. Non son arbitrarios de todo. Iso é importante. Bueno, os símbolos en realidad é o que chamamos cando falamos de arte ou de religión, o que normalmente chamamos metáforas cando falamos de literatura. E na fala popular utilizamos centos de metáforas. E na religión popular tamén as utilizamos. Todos os símbolos teñen unha relación entre o significante e o significado, como dixe. Os signos non. Os signos son arbitrarios. Un signo e o seu significado teñen unha relación arbitraria. Porque este dibuixo representa o sonido ese, totalmente arbitrario. En cambio, vamos a ver exemplos de símbolos e non son arbitrarios, teñen unha relación metafórica. Por exemplo, o león é símbolo de valentía. Home, é que o león, como é o rei da selva, é o máis valente, atrevese con todos, é desde sempre símbolo de valentía. Pero vamos a ver con máis detalle co exemplo do can e todos os símbolos que pode ver. Bueno, pode haber símbolos que proceden dun significante que é cultural, por exemplo, a candea, a vela representa a vida, e cando se apaga morremos, o fío tamén, como na mitoloxía grega, e cando se rompe morremos, tamén na medicina popular, aparece eso no ritual de curación da caída da espinela, ou da paletilla, a caza, que é outra actividade cultural, pode representar a conquista amorosa, bueno, hai moitos, pero utilizamos máis os obxectos naturais, os ríos, os montes, as plantas e, sobre todo, os animais. E por que tanto os animais? Porque os animais teñen comportamentos, digo Aristóteles moi ben, porque Aristóteles sí que era listo, non como os antropólogos actuais, teñen comportamentos que se parecen aos comportamentos humanos. Entón, sirven perfectamente como símbolos. A naturaleza é un depósito nese sentido, un depósito inesgotable de símbolos. Expresa moi ben este escritor medieval, Alain de Lille, un dos máis famosos da súa época. Cada criatura do universo, case como un libro ou un cadro, é para nós como un espello da nosa vida, da nosa morte, da nosa condición, da nosa sorte, fiel símbolo. Temos aí unha cantidade de símbolos impresionantes, de posibles símbolos. Por iso, cando falan da adoración do sol, da lúa, dos ríos, das augas, das fontes, como era tan habitual, é, ao meu modo de ver, humilde, porque son de Castrofeito, un erro grave, porque simplemente son significantes de símbolos, non hai adoración, nin culto, nin nada disso. Bueno, vou a pasar isto da anduriña, que é interesante, pero vou a poñer como exemplo da cantidad de símbolos, significados simbólicos que pode ter un animal, vou a poñer como exemplo o can. E na miña interpretación, o can non significa nada. O can, con unha característica, un comportamento, sí que significa algo.
Non é o can, entón podemos dicir o can é ambivalente porque significa isto ou outro. Non, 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 é que non é o can que fai isto significa unha cousa, o can que fai outro significa outra cousa. E va a ver perfectamente. Nos contos galegos a veces aparece un can que representa o demo. É o can que caza, que vai a caza da presa. Neste caso era a caza dun santo. É pouco utilizado. Este sí é moi utilizado. O can como símbolo da fidelidade. Este bestiario medieval recolle perfectamente en que se basea. Un cabaleiro mata a outro, morre, está o can aí ao seu lado, e non o abandona, e cando outros queren roubarlle, o can defende. Sabemos de cans que van ao cemiterio onde se enterrou o seu amo, están ali meses e meses, o sea, é a representación da fidelidade. Por que? Porque efectivamente o can é así. Por eso, nos sarcófagos medievais. E aquí ten tamén outro componente. Está eso, e é o can porque é fiel, pero tamén este estaba mandando un mensaxe. O que valoramos os señores é a fidelidade. Mais exemplos. Este exemplo está ben, porque é un dos pintores que máis me gusta, do Bosco. O can tamén pode representar a envexa. E seguro que se lles pregunto, saberíanme decir por que o can representa a envexa. Que característica ten o can que fai del o símbolo da envexa? Pois os artistas, nas veces nas narracións populares non sae, pero os artistas sí que recollen a razón de utilizarlo como símbolo da envexa. Vexan aí, non sei se se dan conta, aquí está a representación da envexa que nos fai o Bosco, Invidia, e está o señor mirando para este outro señor que é máis rico que el porque leva o falcón, dalle envexa, non? E a máis é rico, pois leva un criado cun saco de trigo, ou do gran que sexa, e ponnos aí dous cans como símbolo da envexa. E que están facendo? Están peleando por un oso. Os cans, en canto que se pelean por un oso, ainda que non teñan fame, se o outro vai a comero, xa se pelean. É un perfecto símbolo da envexa. Vexan aquí como artista tamén, para que despois digan que a xente non sabía por que significaban as cousas, que eso é un invento dos antropólogos ou de que sexa. Non, a xente sabía. Vexan aquí como o artista nos pinta o can co oso, para que vexamos de onde procede o símbolo. Vexan aquí outro dos grandes pintores que me gusta moito, Bruegel, pinta a envidia, a envexa, e vexan os cans peleándose. E este é galego, dunha igrexa que, se non coñecen, recoméndoles a igrexa de Castrelo de Miño, donde se representa os pecados que van a cara as persoas que cometen pecados e van cara ao inferno, que ten unha boca monstruosa, que vamos a ver se me dá tempo despois tamén. E vexan como vai tamén montado nun can. O can tamén pode representar a preguiza. Que pasa co can? Que representa todo? Non, depende da característica que tiñamos en conta. Cal é a característica do can que o fai símbolo da preguiza? Tamén nos lo recolle o Bosco. Aí temos o can que se pode pasar horas e horas deitado sin facer nada. O señor tamén está aí moi descansando sin preocuparse moito do traballo. É a preguiza. E despois temos o uso do can como sucede na mitoloxía grega. Cérbero, non? O can do inferno. Se eu lles preguntara, e por que os gregos poñen un can no inferno?
calquer galego como a min que nacera no rural xa debía saber. É que non hai casa no rural que non teña un can. E a casa do inferno, o sea, o Hades, ten que defendelo un can. Pero non defende de entrar, sino que defende de que non saian os que están. É a única diferencia. Pero o can, en canto que o can defende o paso nunha casa. Deixarei outra representación. E tamén o can, esta foto saiume fatal, como casi todas as miñas. A luxuria tamén pode estar representada por un can. Tamén calquera que nacera na aldea, non sei agora os cans da cidade, nunca os vexo nesos menesteres, que son moito máis finos, pero como copulaban e quedaban unidos, pois, creo que son 10 minutos ou máis, non? Era símbolo de aí que das malas mulleres se chame perras ou cadelas, o mesmo fan os lobos, por eso as lobas, o mesmo fan os zorros, por eso as zorras, o sea, sempre meténdose coas mulleres, claro, o machismo tradicional, pero ven de aí dese comportamento que aos ollos puritanos da nosa tradición, que non eran tan puritanos, pero bueno, en moitos aspectos sí, o representa a luxuria. Vexamos, ese, polo tanto, é un componente que temos que ter en conta sempre cando nos interesemos pola religión popular. Está chea de símbolos. Entón, temos que darnos o traballo de saber o que significa, buscando significados e non inventando. Se os inventamos, home, aforramos traballo, pero podemos facer novelas. Outra característica, creo que a máis fundamental do cristianismo tradicional, e, por tanto, do catolicismo tradicional, e, por tanto, da religión popular, é o dualismo. Hai un ben e un mal. Isto non pasa en todas as religións. En Grecia non existía dualismo. De onde ven o dualismo cristiano? Bueno, como pon aí esa diapositiva, o mal existen os terremotos, os alogamentos, a enfermidade, a morte, todo tipo de males. Entón, cada cultura dalle un sentido a eso, porque existe o mal. Por exemplo, na Grecia, a mitoloxía grega, cree que a belleza, a enfermidade, a morte, o engano, a mentira, son restos, permanencias do caos inicial. Había un caos, e fillos dese caos son todos estes. Logo os deuses van ordenando o mundo, pero quedan estes restos do caos. A interpretación católica, a interpretación cristiá, é diferente. É dualista, e o dualismo procede de Zoroastro, que pasa a Israel. Al principio Israel non era dualista, pero despois sí, e logo recolle o Novo Testamento nun texto básico que é o Apocalipse capítulo 12, donde fala da loita entre os anxos bos e os anxos malos guiados por Satán. O demo, na religión cristiá, é a personificación do mal. Deus é a personificación do ben. E, a nivel humano, quen é a personificación do mal? A bruxa. A bruxa é a icona da mala persoa. Non é outra cousa, e non é pouco. É a icona da mala persoa. Habría que explicar por que ten todas as características que ten. Como podíamos resumir o dualismo? A doutrina oficial: Deus creou os anxos, tamén os demos, porque eran anxos, e temos do lado bo os santos e do lado malo os bruxos. Iso na doutrina oficial, pero despois na práctica. Eu que empecé a estudiar químicas, me parece que me fora mellor, nas reaccións químicas falase a veces de equilibrio inestable. O dualismo é así. Entre a anterior interpretación e esta, están sempre aí xogando. E na práctica, moitas veces, na época da Inquisición, na persecución de bruxería, Deus e Satán casi estaban á mesma altura como se fosen o Deus do ben e o Deus do mal.
e as bruxas, desde logo con presión dos inquisidores, chamabanlle a Satán o Deus do mal. E temos os santos e os bruxos como os malos. O dualismo cristián é un dualismo moderado, non é maniqueísmo, Satán non é un deus. O cristianismo non di que Satán sexa un deus, é unha criatura divina, é unha criatura feita por Deus. De feito, é que os labregos son fantásticos. Como recollen tan sabiamente que o demo non está á altura de Deus. Pois, en contos, nos que se rin do demo, hai cantidad de contos donde un labrego lle toma o pelo ao demo. Eso, se tuveramos un dualismo verdadeiro, sería imposible. Os labregos non van a decir, se lle preguntas, este é maniqueísmo extremo ou non é? Eles saben o que é, exprésano mediante historias. Bueno, representacións do dualismo, San Miguel vencendo a serpe o demo, hai tantas representacións como se queira. Esta é interesante porque os demos caen na terra. Pensamos, concibimos que os demos están na terra. Vamos a ver que isto é interesante despois. Este demo, esta boca do inferno, que non sei se se conta, terán visto máis, é bastante común, e incluso en iglesias galegas, está aquí este monstro, que é o monstro do inferno que devora os malos, eso ven de Egipto. A primeira vez que se representa ese monstro é nas representacións da psicostasia, da que falarei logo, como elemento procedente de Egipto dentro do catolicismo tradicional. E este está magníficamente feito, os beatos de Liébana, o beato de Liébana nas súas moitísimas códices ao longo de séculos, como representa estes dous mundos, o mundo do ben e o mundo do mal, e a terra que está no medio entre ese ben e ese mal. Vamos a ver agora algúns aspectos do dualismo cristiano. Por un lado está o Deus creador e por outro lado está o demo, puxenlle aí aspas, creador, porque non é un creador de verdad, pero en moitos contos aparece como creador. Pero creador de que? De animais malos, de todas as cousas malas. É cando Deus crea a ovella, que é un animal bom, porque é o cordeiro, o año de Deus e todo eso, que vai a crear o demo? A cabra, que acaba con todo. E ademais ten moitas características que o achegan ao demo. Despois, se me dá tempo, digo algunhas máis. Pero hai esa idea de creador, en moitos contos populares, especialmente nos catalanes, pero en toda Europa. O Deus do ben e o Deus do mal teñen uns atributos comuns, porque son os dous poderosos. Teñen os atributos da intelixencia e do poder. Cal é o atributo da intelixencia? O símbolo da intelixencia? Luz nos ollos. Pois nos contos falannos do demo con luz nos ollos. De onde raios ven eso? Solo no demo? Pois non, hai que darse conta que ese é un símbolo que se utiliza tamén para Deus. Vemos aí un exemplo. Cristo con luz nos ollos no Apocalipse, un dos apocalipses británicos do século XIII. Di San Bernardo, o ollo da nosa alma é a nosa intelixencia. O Códice Calistino é exactamente o mesmo. Seguro que teñen visto alguna vez estes anxos con ollos, son os ollos do saber de Deus. O anxo non ten por si mesmo sabiduría, pero ten a procedente de Deus. Por iso tantos ollos. E hai os evangelistas tamén. En galego é fácil dicir, este non ten luces, ou este ten moitas luces, seguimos usando ese símbolo. O Espírito Santo, con ollos, e este é perfecto. Cristo, o año de Deus, ten 7 ollos. Que significa o 7 na cultura tradicional? A totalidade. Cristo, Deus, é omnisciente. Por iso ten 7. Non lle poñen 14, nin 3, non é por facer estilo Picasso con moitos ollos, así, o chou.
Non, poñenlle 7 porque o 7 é o significativo. Outra vez 7. Os dous son poderosos, por eso comparten os mesmos símbolos de poder. Un símbolo de poder é a coroa que teñen os reis, pois Cristo, en canto rei do ceo, tamén ten coroa, e o demo, nese libro que a mí me encanta, Las ricas obras do Duque de Berry, que me parece dos máis bonitos da Idade Media, pois tamén ten unha coroa impresionante. Cristo coa coroa, e este sitio que non sei se alguén o coñecerá, tamén o recomendo, Conques, no sur de Francia, é un sitio espectacular. Bueno, pois temos aí o demo coa súa coroa tamén. Outro símbolo de poder é o cetro, o mesmo que usan agora os alcaldes. E, o sea, son símbolos que se utilizan no poder civil, no poder político, e pasan para representar o poder dos personaxes sagrados, como Deus, ou, neste caso, tamén do demo. Aparece co cetro, aquí do demo tamén co cetro, aquí o de Xesús co cetro, o demo é o dragón, en forma de dragón, tamén co cetro, e o trono é outro símbolo de poder dos reis, non? E Cristo está no trono, e o demo tamén está no trono, pero neste caso é un trono feito con serpes, como corresponde á súa natureza. Este está moi ben, temos aquí, non dixen antes, pero o trono do rei ten leóns, que son símbolo de poder tamén, o león é o animal máis poderoso, e aquí é o trono de Satán, pero visto en tono burlesco polo bosco, non? Terán escoitado centos de veces que o demo ten cornos, e tamén, bueno, como ten cornos o demo, pois debe ser simpática a cousa. E calquera que se tome en serio o simbolismo se dá conta de que o corno é símbolo de poder. Cornus significa en latín forza, e era símbolo de poder. E na Biblia expresamente aparece o corno como símbolo de poder dos profetas, por exemplo. Cristo aparece poucas veces con cornos, porque os mismos tratadistas, os teólogos da Idade Media, decían, bueno, isto de poñerle cornos a Cristo non parece demasiado digno, non? Entón, con Cristo aparece poucas veces, pero era símbolo de poder. E o demo, sí, o demo lle poñen cornos, pero é como símbolo de que é poderoso. Por eso lle poñen 1, 2, 3, e nunca 7, porque non é todo poderoso. Non aparece tantas veces Deus, pero o año sí, porque o año non importa, non? Os años teñen cornos, pero o año de Deus ten 7 cornos porque é todo poderoso. Este está moi ben, este en Chouzán, en Carballedo, que lamentablemente a última vez que o fun a ver estaba pechado e non pudo entrar, e a anterior estaba caendo a pintura, non sei, por eso fun outra vez este ano, a ver si a repararan, non sei, pero é unha ábsida moi interesante. Tamén se utilizaba o corno como símbolo do poder político polos mandatarios venecianos. Este era o corno, chamábase corno, e representaba o seu poder. Bueno, temos o dualismo, o Deus e o demo teñen poder, teñen trono, teñen cetro, pero non son a mesma cousa, había que diferenciarlos. Entón, non son o mesmo os símbolos que se van a utilizar para un e para outro según a súa naturaleza. Hai que mostrar, mediante símbolos, que Deus é o Deus do ben e o demo é o Señor do mal. Entón, unha das oposicións é ceo ou aire e inferno terra. Concibimos a Deus, realmente non sabemos onde está Deus, pero concibimos arriba, para opoñer ceo puro e inferno e terra. Ves nesta representación, aquí está o Deus por encima dos 7 astros e o inferno está aquí no centro. E nesta representación das cantigas de Santa María está o inferno aquí no fondo da terra. Non me vou arrollar co Pórtico da Gloria, pero aquí hai a mesma idea. Está arriba o ceo, aquí está o inferno. Aire, fume. Os espíritus son aire, porque a vida é aire. Cando non respiramos, cando non hai aire, mal asunto.
E entón, o aire en moitísimas religións vai a ser o símbolo da alma. E tamén os espíritus do ben. En cambio, o demo non pode ser un aire normal. Había que buscar un aire impuro, sucio. E que cousa pode representar iso mellor que o fume? Por eso as bruxas escapan pola chiminea porque son de natureza de fume como o seu señor que é o demo. Vida e morte, pois Deus é o Deus da vida e o demo é o Deus da morte. Eso hai moitísimas representacións, pero aquí escollín esta que me gusta. É a concepción de Merlín, na historia de Merlín, cando o demo se deita coa nai do que vai a ser Merlín. Vemos aquí o xesto impúdico, pero vemos o demo que é como un esqueleto, é a morte. E isto está moi ben tamén, porque, se vos dades conta, é a imaxe mesma da anunciación, que sempre está a cama da Virxe, pero está limpa, e pura e branca. Aquí está de vermello, de erotismo indecente, pero é a mesma cama. O demo como señor normal que vai a ter un fillo, Merlín sería fillo do demo. Bueno, pues, está interesante. O que pasa é que non me vai dar tempo de explicar, por eso. Pero é moi interesante porque isto ten que ver tamén cos mouros e todo. Luz tebras, as tebras a noite son do demo, a luz Cristo é o sol, branco, negro, o negro é a cor do negro, do demo, como din na aldea, demo negro, moitas representacións. Este é curioso e interesante porque é oriental, da Europa oriental. E aquí, no século XIX e parte do XX, seguiron mantendo a simboloxía que en Occidente, despois da Ilustración, desaparecera, que era a medieval e que seguiu no mundo rural. Entón aparecenos o demo, a Virxe dándolle unha malleira ao demo, como aparecen algúns cruceiros galegos. Dereita a esquerda, pois xa sabemos a esquerda do demo e a dereita. Non hai unha posición que se opoña peludo. En Deus non se di nada, pero o demo é peludo por qué? Vemos aquí o demo peludo, máis demos peludos. Por qué? Porque o pelo do corpo é a parte máis impura considerase a parte máis sucia do corpo. Por eso, os endemoniados, por exemplo, os que iban ao cortiño, que agora o cura actual parece que xa non nos admite, pois botaban pelos ao botar a enfermedade. En algúns mal de aire tamén se botaba pelos. Era botar o demo, botar a enfermedade. Defectos físicos, pois tamén a perfección de Deus e os defectos físicos. Os demos sempre son mancos, coxos, teñen algún defecto físico. O defecto físico como representación e símbolo do defecto moral. E acabo con esta que é a máis sangrante. Home e muller, que vai a ser o demo senón femenino. Nun mundo machista como era o tradicional, moitísimas representacións do demo con aspecto femenino, aínda que naturalmente feísimo como ten que ser o demo. Esta gustame moito, primeiro por ser das cantigas de Santa María, pero temos aquí a representación máis lograda e terrible por lograda do machismo tradicional, que é fundir nunha sola figura o demo, a serpe e a muller. Non vedes que ten cara de muller e é a serpe e é demo porque ten alas, as alas do demo, do espírito. Se esa non lle convence, vede aquí, esta de Hugo van der Goes, a fusión casi perfecta de serpe, demo e muller. Isto era a transmisión do machismo nas iglesias porque había representacións destas figuras e co poder que ten esa figura en canto ao poder religioso, non? E, por se algún considera que isto é moi popular, mirade onde está outra representación do demo muller que é na Capela Sistina.
Vede aquí a muller demo serpe. É a representación do dualismo, da maldade da muller, e todo eso. Bueno, enganador, o demo enganador, vou a pasar, porque senón xa non me dá tempo a ver outras cousas. Non sei que dicir. Vou a seguir con isto. Unha das cousas que se considera que ten menos sentido é as defensas que utilizamos. Ai, non, vou a cambiar. Que prefiro falar da morte un pouco. Agora xa non se fai porque xa non se enterra xente en tumbas, pero antes, que se enterraba na terra, a xente collía unha presa de terra e a botaba. Eso é un costume grego. En Grecia se facía así. Por que? Sobre todo, cando non aparecía o corpo, facíase simbólicamente como parecía. Enterrei, porque tiña que aparecer, había que enterrarlo como fora, porque senón non podía ir ao Hades. Entón, aínda que fora simbólicamente, enterrábase, botando unha presa. E queda esa maneira de enterrarlo. E cando se enterraba, porque os gregos incineraban mayoritariamente, pero tamén había enterramento. Banquetes funerarios. Existían en Galicia. De onde ven precedentes? En Exipto, en Roma, e a función era, en un momento tan grave, pois, axudar a liberar a dor, como estudiou ben Marcial Rondán. Vede un esqueleto nun mosaico romano. Os romanos, nos seus banquetes, pasaban un esquelete tamén, pero unha representación. Os exicios, pasaban unha momia de verdad. E decían, disfruta que pronto estarás como este. Entón, nos banquetes disfrutaban. E cando había unha morte, disfrutaban cos banquetes para, eso de que hai que superar a morte. Se vedes as películas americanas, veredes que ainda siguen facendo. Non isto, sino o de ter un banquete, comen todos xuntos. E dos rituais, claro, se fixeran os galegos, diría que somos a leche de burros, de ignorantes. Cando os americanos está ben. E estaba ben. E non debeu desaparecer. Pero bueno, cada tempo ten os seus recursos. Flores na tumba. Seguimos levando flores á tumba. De onde procede isto? Pois, nada máis e nada menos que dos neandertais. É o símbolo máis antigo do que temos constancia coa concha do que vou falar despois. Nas tumbas dos neandertais aparecen flores que casi seguro que son flores olorosas, como logo se vai a manter ao longo de séculos e milenios. E é o mal olor da morte é vencido polo bo olor das flores aromáticas ou polas sustancias como o bálsamo, dai ven embalsamar, o incenso e outras plantas que teñen bo olor, que utilizaron en Exipto, en Grecia. Flores en tumbas non ten máis importancia. E vamos ás conchas. Non sei se se teña fixado, pero aquí cerca de Pontevedra, que por certo é a cidade onde está o sitio que máis me gusta do mundo, inda que sea parezca facer a pelota xa que estou en Pontevedra, pero digo sempre, a Praza da Leña de Pontevedra é o sitio máis bonito do mundo. E seguramente un sueco non pensa igual, pero un galego, para min como galego, é o sitio máis bonito do mundo. Bueno, cerca de aquí verán que hai sitios onde hasta fai pouco, e ainda algúns na actualidade, poñen conchas nas tumbas. E algún pode dicir, pois é que fan así porque costume, por adornar. Vedes en muros. Esos nomes que están aí son de alumnos que me trouxeron as fotos da súa parroquia. E como vedes, non fai tantos anos, e na actualidade
en estes sitios siguen facendo igual. Bueno, paso, pero é de que hai moitas, en Carnota, en Marín. En Marín creo que vai desaparecendo, ou está desaparecido xa, pero existía. De onde ven isto? Pois aquí tamén nos atropamos co símbolo, coas flores, máis antigo usado polos humanos. Nas tumbas neandertais aparecen conchas. E conchas que seguro tiñan o mesmo significado que tiveron ao longo da historia e que vamos a intentar mostrar. Isto é unha necrópole fenicia onde tamén había conchas. Nos sarcófagos medievais aparecen o sarcófago destes esposos e aparece os esposos nunha cuncha. Vexen. Este outro tamén. Aquí está en detalle. Sarcófagos, o sarcófago desta santa, todo cheo de cunchas. Sarcófagos galegos que teñen cunchas. Hai varios no Museo Arqueolóxico de A Coruña. Significado da cuncha, porque raros aparecen aí. Con eso acabo, porque xa creo que xa les dei unha boa maneira. De onde ven o símbolo? A concha, como calquer galego sabe, da costa, é unha das maneiras de aludir ao sexo da muller. Neste gravado prehistórico está claro. Máis claro aínda, se queren, nesta serea medieval. Miren onde ten a concha, está claro. E a serea era símbolo de luxuria, cos seus cabelos seductores, os seus cantos seductores. O bosco, como non pode ser menos, tamén recolle o símbolo. Aquí están unha parella de luxuriosos metidos nunha cuncha de mexillón, ben bo, perfecto. Outro mexillón, onde está outra parella de Bruegel, está aquí un mono que representa a luxuria na Idade Media tamén. E, naturalmente, quen vai a nacer dunha concha, senón Afrodita, a deusa do amor que nace da espuma, que en realidad é o semen de seu pai, porque semen e espuma é a mesma cousa, por eso a lanzada. Pero no caso da lanzada é un pouco diferente a interpretación, pero ben de aí. Bueno, Afrodita nace dunha concha porque é a deusa do sexo, do amor, da reproducción, de onde vai a nacer senón este famoso cadro, que non é máis que recoller unha tradición que xa ven que ven da antigüidade. Aquí a concha como símbolo. E este me parece unha genialidade. Odilon Redon non é un pintor moi coñecido e ten cadros que a mí non me gustan moito, pero ten outros realmente logrados. E aquí a concha do nacemento de Venus é que está logradísimo, que é a concha, non? Nacemento de Venus. Por que nos enterramentos? Porque os labregos siguen costumes raros? Pois non. Sabemos que hai toda unha tradición. E cal era o significado? Creo no nacemento na outra vida desta persoa. Por iso lle poño unha concha. Por que no bautismo? Se se dan conta, bautízase cunha concha. Na Idade Media as pías bautismais moitas veces tiñan forma de concha. Por que? Porque é o nacemento á vida espiritual. Por iso moitas das pías chamábanse aveneradas, en forma de venera, que era o nacemento. A veces as pías bautismais teñen forma de concha por interior, bueno, exterior, tamén se nota, e utilízase para bautizar. Claro, nos calos aparece o bautismo de Cristo, pero utilizábase para bautizar a todos os rapaces. Agora queda en poucas parroquias, pero algunhas sí. Por exemplo, esta de Piasca en Cantabria, que ainda ten aí a concha para bautizar. E xa por último, a
a cuncha do peregrino. Por que? Tamén é unha cousa máis que se lle ocorreu a alguén? Non, ten todo o sentido. E é a concha do renacemento espiritual despois de facer unha peregrinación que é purificarse para renacer unha nova vida. Bueno, xa está, xa cumplimos.